Seguro que alguna vez escoitamos esas profecías antigas e sentimos así como un calafrío, non? Falan de lume, de xuízo, do famoso Día do Señor. E é moi doado imaginar un castigo terrible. Pero, e se esas imaxes agochasen unha mensaje radicalmente distinta? Pois ben, nesta análise imos mergullarnos nunha serie de comentarios que lle dan completamente a volta a esta idea. Imos percorrer xuntos un camiño que nos vai levar desde a crise de fe dun pobo antigo ata a promesa dunha vitoria persoal no medio do caos. Imos descubrir como o que parece unha condena pode ser en realidade a máis poderosa mensaxe de xustiza e de esperanza. E aquí está a pregunta clave, a que o cambia todo. É algo que debemos temer ou algo que se cadra debemos aguardar con esperanza? A resposta, como imos ver, podería revelar moito máis sobre o amor que purifica que sobre a ira que castiga, e dalle un sentido totalmente novo ao noso lugar na historia. Así que, imos ver que se agocha de verdade detrás desta antiga profecía. Para entender ben esta nova perspectiva, primeiro temos que viaxar no tempo, a un momento onde a esperanza parecía, que se esvaecera por completo. A ver, imaxinemos por un momento o aire poirento de Xerusalén, alá polo ano 450 a.C. O templo xa está reconstruído, sí, pero a gloria prometida, esa non chegou. Segundo o comentario sobre o profeta Malaquías, o que se respira no ambiente é desilusión. O fervor do regreso do exilio apagouse. Nos mercados escoítanse murmurios de decepción e din que ata os sacerdotes celebran o culto con desgana, como se fose unha obriga sen alma. A promesa séntese valeria, vamos. E claro, esa decepción colectiva convértese nun berro desesperado, en preguntas que ollo resoan ata hoxe. A xente olla arredor e o que ve ráchales alma. Os corruptos enriquécense, os violentos mandan, mentras que os que intentan ser fiéis sofren. E preguntan, con rabia e con dor, pero de verdade serve para algo ser bo? Onde está esa xustiza divina que nos prometeron? E que acaso Deus mira para outro lado? É moito máis que unha dúbida, é unha ferida aberta na fe de todo un pobo. E é precisamente aí, nesa escuridade, no punto máis baixo de desánimo, onde a mensaxe do profeta acende unha luz cegadora, unha imaxe do xuízo de Deus que o vai cambiar absolutamente todo. Aquí é onde a nosa percepción fai un xiro de 180 graus. Cando Malaquías fala dun día ardente como un forno, a nosa mente vai directa á destrucción. Pero o comentario lémbranos algo crucial. O libro comeza con unha declaración de amor. Amóvos, di o Señor. Entón ese forno non pode ser un lume de aniquilación. É a imaxe do amor incandescente de Deus. Un amor tan intenso que non destrúe o bo, senón que queima todo aquelo que non é amor. Estas metáforas son a clave de todo. Pensemos no traballo dun artesán. Cando mete o ouro no crisol, o lume queima a escoura, as impurezas, e o que queda é o metal puro, máis brillante e valioso ca nunca. O obxectivo non é destruir o ouro, senón revelar a súa verdadeira beleza. E o mesmo pasa co lavandeiro que frega unha mancha con forza. Non quere romper o tecido, quere devolvelo á súa brancura orixinal. O xuízo, entón, é unha restauración. O profeta dalle un nome a este lume, un sol de xustiza. E como o sol que coñecemos, a súa luz ten unha dobre acción. Por unha banda expoen e queima o que é seco e frágil, o que Malaquías chama palla, a nosa arrogancia, o noso egoísmo. Pero, á vez, esa mesma luz solar nutre e fai medrar a semente boa que hai en nós, a humildade, o amor, a compaixón. Así que o xuízo non é un evento externo que nos vai caer en riba, senón unha revelación interna de quen somos de verdade. Pero, e se esta purificación interior fose só o primeiro movemento dunha sinfonía moito máis grande? E se o obxectivo final non fose só a salvación individual, senón a de toda a creación? O comentario do Salmo 97 recorda este proxecto cósmico, é casi como se nos estivesen a mostrar o plano do arquitecto do universo. O plan final non é só salvar almas, senón restaurar a armonía en todo o que existe. É a idea dun universo onde o ceo e a terra, a humanidade e a natureza deixan de estar en conflicto e volven vibrar todos xuntos nunha mesma melodía. E como soa esa armonía? Pois a poesía bíblica regálanos imaxes cheas de vida e emoción. Imaginemos ríos que non só flúen, senón que aplauden de alegría, montañas que cantan. E esa visión incrible de Isaías, o lobo e o año xuntos, o neno que xoga sen medo xunto a serpe. Non é unha fantasía, é a metáfora dun mundo reconciliado, sen depredadores nin presas, onde toda a creación se une nun coro de pura ledicia. Ese, nin máis nin menos, é o soño de Deus.
A ver, este soño dun mundo en armonía é inspirador, non cabe dúbida, pero pode parecer un ideal moi afastado. Entón, que ten que ver isto co noso día a día? Como podemos pasar do soño á realidade? Pois a resposta é sorprendentemente concreta. Y aquí llegamos a una frase que, hay que admitilo, soa terriblemente dura. Fora de contexto é unha arma que foi usada para xustificar a crueldade, pero antes de rexeitala é imprescindible entender a quen e por que se lle dixo isto. A clave de todo está aquí. Paulo non lle está falando a parados, ni enfermos, ni a persoas que non atopan traballo. Está a reprender un grupo específico en Tesalónica que decidira, sinxelamente, cruzarse de brazos. A súa lóxica era: se Cristo vai volver asiña, para que imos seguir traballando. Estaban usando a esperanza como unha excusa para a preguiza e para vivir a costa do esforzo dos demais. Entón, Paulo dalle a volta a súa actitude. O noso traballo diario, sexa o que sexa, convértese na nosa forma de participar na construcción dese soño de armonía. O panadeiro que amasa o pan, a mestra que ensina, o cuidador que acompaña. Cada esforzo por facer o mundo un pouco máis habitable é, como di esta fermosa cita, facer visible o amor. Non somos espectadores pasivos da historia, somos os obreiros que poñen os ladrillos do reino. E todo isto lévanos ao corazón da cuestión, porque é doado construir e ter esperanza cando o sol brilla e todo vai ben. Pero, que ocorre cando o mundo parece esnaquizarse ao noso arredor? O Evanxeo de Lucas nesto é brutalmente honesto. Non hai promesas de contos de fadas. Xesús describe o mundo tal como é: o ruxido das guerras, a terra que treme, a fame, a enfermidade, a traición das persoas que máis queres. Non promete un camiño fácil. Recoñece a realidade do sofrimento en toda a súa crueza. E xusto no medio desa descripción do caos, solta esta promesa que desafía toda a lóxica. Que significa? Pois o comentario aclara que non é un escudo máxico contra o dano físico, a xente sufrirá. A promesa é moito máis profunda. Significa que o noso ser esencial, a nosa identidade verdadeira, a nosa historia, está a salvo no corazón de Deus. Pase o que pase co noso corpo ou coas nosas circunstancias, o noso verdadeiro eu non pode ser destruído. E aquí está a tese final, a clave de todo. A victoria non consiste en evitar a tormenta, sino en manterse en pé no medio dela. É a constancia, a fe teimuda, a confianza mantida, cando todo convida a desesperación, o que nos permite gañar a vida, é dicir, acadar a nosa plenitude. É un convite a identificar eses puntos da nosa vida onde a perseveranza é máis necesaria e a aferrarse a ela con nova forza. Ao final, a mensaxe que parecía unha ameaza transfórmase nunha chamada ao empoderamento. Lembrámonos que o futuro se construe aquí e agora, con cada acto de servizo, cada día de traballo, cada momento de perseveranza teimuda. A pregunta que nos queda é, sabendo que a nosa esencia está a salvo, como podemos transformar a nosa esperanza nunha forza visible e activa no noso mundo? Porque cada acto de resistencia ante a desesperanza é un ladrillo máis na construcción dese soño de armonía universal.